Benvidas ao debate. O noso diálogo de hoxe parte da lectura do Evangelio de Mateo para a festa da Sagrada Familia. É un texto que narra a fuxida a Exipto e o regreso a Nazaret, unha pasaxe que, aínda que breve, ten unha densidade teolóxica, enorme. Exacto. E no centro desa densidade hai unha pregunta que nos interpela directamente. Cando Mateo di que estes feitos aconteceron para que se cumplese o que dixera o Señor polos profetas, está a documentar o cumplimento literal dun plan divino xa escrito, ou polo contra está a actuar como un teólogo que reinterpreta de forma creativa as escrituras hebreas para construir un argumento sobre a identidade de Xesús. Eu vou defender o primeiro, que Mateo nos amosa paso a paso como se cumple o guión de Deus. E eu, pola contra, argumentarei que Mateo é máis ben un artesán da teoloxía. O sexa, non está simplemente a marcar caixas nunha lista de profecías, senón que está a tecer un tapiz novo e sorprendente, usando os fíos das antigas escrituras para darlle un significado moito máis profundo á vida de Xesús. Culminación de unha longa historia, a historia de Israel. Vemos un deseño, un patrón divino. O exemplo máis claro é o paralelismo que establece entre Xesús e Moisés. Pensemos niso un momento. Un tirano, Herodes, ordena un masacre de nenos inocentes para eliminar unha ameaza ao seu poder. E o neno Xesús escapa. Isto é un eco directo, clarísimo, da historia de Moisés, que escapa do masacre de nenos hebreos ordenado polo faraón. Para Mateo, isto non é unha coincidencia literaria, é o cumplimento da promesa de Deuteronomio, onde Deus di que suscitará un profeta como Moisés. E para rematalo, cita explícitamente o profeta Oseas: «De Exipto chamei o meu fillo». Ao aplicar esta frase a Xesús, que originariamente se refería á nación de Israel no Éxodo, Mateo está a decir algo radical. Xesús non é só o Mesías. Ele é a personificación do novo Israel, o Fillo de Deus, que leva a historia do seu pobo á plenitude. A miña visión parte dun lugar distinto. Non nego eses paralelismos, son evidentes, pero pregúntome si son a proba dun plan predestinado ou o resultado dunha construcción teolóxica brillante. Para min, a clave que desvela o método de Mateo atópase ao final da nosa pasaxe, na súa afirmación máis, desconcertante. E foi vivir a unha cidade chamada Nazaret, así se cumpriu o que dixeran os profetas: será chamado Nazareno. O problema, como sinala a fonte que analizamos, é que esa profecía, sinxelamente, non existe. Non atoparás en ninguna parte do Antigo Testamento. Entón, que está a facer Mateo? Está enganándonos? Eu creo que non. Penso que está a facer algo moito máis sofisticado, case unha proeza literaria. Está a xogar co son das palabras, conecta o nome xeográfico nazareno coa palabra hebrea necher, que significa rebento ou xermolo. E quen é o rebento profetizado por Isaías? Pois o Mesías que brotará do trunco de Xesé. Mateo está a coller un dato biográfico, quizáis mesmo un termo despectivo, o de Nazaret, un lugar insignificante, e está a infundirle un significado profético oculto. Iso para mí non é documentar un cumplimento, é crear significado. É un acto de interpretación creativa no seu máximo esplendor. Entendo a túa lógica, pero coido que a cita de Oseas ten unha profundidade que quizáis se nos escapa. Non é tanto unha distorsión como unha ampliación do seu significado. Mateo non está a torcer o texto, senón a revelar a súa dimensión máis profunda. Se Israel foi o fillo colectivo que Deus chamou de Exipto para liberalo da escravitude, Xesús é o fillo por excelencia, o individuo que encarna e cumpre esa vocación de Israel. El trae a liberación definitiva. E non esquezamos que, como nos lembra a nosa fonte, o título de Fillo de Deus, na tradición xudía, non era exclusivo para un ser divino. Aplicábaselle aos reis de Israel e, por extensión, converteuse nun título para o Mesías esperado. Por o tanto, o que fai Mateo é teolóxicamente coherente. Está a decir: vedes, aquela historia de liberación que vivistes como pobo agora atopa o seu cumio nesta persoa, Xesús. Sí, pero eso que descreves como ampliación do significado é precisamente a definición de reinterpretar. Non é un cumplimento literal. O sea, no seu contexto orixinal do século VIII antes de Cristo non estaba a pensar nun futuro Mesías. Estaba a mirar cara atrás, cara ao pasado, lembrando o amor de Deus por Israel durante o Éxodo.
Mateo toma esa frase, illa do seu contexto histórico, e dalle un significado completamente novo, un significado cristolóxico, é dicir, usa para facer unha afirmación sobre a identidade de Xesús. De feito, a fonte que manexamos apunta algo fascinante. A traducción hebrea e a grega do texto de Oseas xa tiñan matices diferentes. O hebreo di algo como «Dende Exipto eu amábalo como a un fillo». A versión grega, a que probablemente usaba Mateo, di «De Exipto chamei o meu fillo», que soa máis a unha acción concreta. Isto demostra que o texto xa era flexible, xa estaba aberto a interpretacións moito antes de Mateo. E non fai máis que participar nesa longa tradición interpretativa xudía. Eu non nego esa tradición interpretativa, pero coido que esa interpretación non é arbitraria, senón que responde a un patrón divino que se vai revelando. E iso lévanos directamente ao paralelismo con Moisés. Desbotalo como mera literatura sería non entender como pensaba un xudeu do século I. Para a audiencia de Mateo, eses ecos, esas resonancias coa historia de Moisés eran a proba máis clara da man de Deus na historia. Ademais, a estructura da narración de Mateo é casi matemática. A fonte describe perfectamente. Temos 2 actos, a fuxida e o regreso, e ambos seguen o mesmo guión exacto. Primeiro, un perigo. Segundo, un anxo en soños. Terceiro, unha orde divina clara. Cuarto, a obediencia inmediata de Xosé. E quinto, o colofón, unha cita que di para que se cumprise. Esta estructura repetitiva non é casual, verdad? É un recurso deliberado para aberrar os seus lectores. Atención, o que está a pasar aquí non é frouto do azar. Forma parte do mesmo plan que comezou co Éxodo. Deus está a actuar de novo. Non hai dúbida de que a estrutura é deliberada e brillante, pero para min iso reforza a idea do teólogo artesán, non a do cronista. O paralelismo con Moisés é un recurso literario potentísimo, o que os expertos chaman tipoloxía. E que é unha tipoloxía? Pois basicamente consiste en presentar unha persoa nova, Xesús, como a versión mellorada dun modelo antigo, como Moisés. É un xeito de decir, se pensades que Moisés era importante, esperade a ver a Xesús. É unha construción teolóxica perfecta para a súa audiencia, que era xudeo-cristiá e captaría estas alusións ao instante. Pero segue a ser iso, un argumento construído ao posteriori. Eu non creo que houvese unha profecía específica que dixese «O Mesías deberá fuxir a Exipto». Mais ben, Mateo mira os acontecementos da vida de Xesús e narraos usando o molde da historia de Moisés para subliñar a súa superioridade. A narrativa está clarísimamente ao servizo da teoloxía. Pero non podería ser que a historia mesma sexa teolóxica, é dicir, que a teoloxía non sexa algo que Mateo impón sobre os feitos, senón algo inherente aos propios feitos porque están guiados por Deus. E iso lévanos ao teu punto principal, o caso do Nazareno, que recoñezo que é o máis complexo. Ti dis que a profecía non existe, e é certo que non hai ninguna frase que diga literalmente será chamado Nazareno. Pero fíxate ben no que di Mateo. Ao que dixeran os profetas, en plural. Non se refere a un profeta, senón a varios. Isto é unha pista clave. Suxere que non está a citar un texto concreto, senón un tema profético xeral. E cal podería ser ese tema? Pois un moi recurrente en Isaías, que o Mesías tería unha orixe humilde que sería despreciado. Nazaret era unha aldea insignificante. O dicir que Xesús é de Nazaret, Mateo está a dicir que cumple este perfil de Mesías humilde. E se a iso lle sumamos o xogo de palabras que mencionastes con Netzer, o rebento, o argumento faise aínda máis forte. É un cumprimento temático, non textual. Pero iso de novo reforza a miña postura. É o que se chama unha exegese que funciona cara atrás. O sexa, Mateo non parte dunha profecía clara para ver como se cumple. Fai o contrario, parte dun feito histórico probablemente incómodo que o seu Mesías viña dunha aldea perdida e despois busca de forma creativa nas escrituras conexións, ecos, xogos de palabras para darle a ese feito un significado teolóxico profundo. E aquí a nosa fonte suxera outra dimensión que a min pareceme xenial. No tempo de Mateo, o termo nazareno era usado de forma pexorativa polos adversarios dos cristiáns. Era case un insulto. Entón, que fai Mateo? Pois unha xogala mestra. Dilles a súa comunidade. Ese nome co que se burlan de vos non é un motivo de vergoña. En realidade, ten raíces proféticas ocultas. É un título dongra. Está a resignificar o termo. O seu obxectivo principal non é só verificar o pesado, senón construir identidade e dar consolo á súa comunidade no presente. Non me acaba de convencer ese razoamento, porque non creo que os obxectivos sexan excluentes.
O feito de que esa conexión tivese unha relevancia pastoral para a súa comunidade non nega que Mateo vise nela un cumprimento real do plan de Deus. De feito, o paradoxo é a clave de todo. O xeito de actuar de Deus é precisamente ese, elexir o pequeno, o humilde, para levar a cabo os seus grandes plans. Elixe un pobo escravo en Exipto, non un gran imperio. Elixe a David, o pastor máis novo. Nazaret, esa aldea esquecida, encaixa perfectamente neste patrón divino. Polo tanto, cando Mateo ve esta confluencia de factores, el non ve unha casualidade. El ve a asignatura inconfundible de Deus na historia. Eu vexo aí a man inconfundible dun teólogo brillante, non necesariamente a asignatura de Deus. O que me fascina é a xenialidade hermenéutica de Mateo, a súa capacidade de interpretación. Colle en detalle biográfico potencialmente incómodo e non só non oculta, senón que o converte no cumio da súa argumentación. É unha obra mestra. Demostra que o seu propósito non é actuar como un historiador no sentido moderno, obsesionado coa exactitude literal. O seu propósito é ser un intérprete da fe, un guía que amosa a súa comunidade como todos os acontecementos da vida de Xesús poden ser lidos á luz das Escrituras para revelar o plan de Deus. En definitiva, resumindo a miña postura, eu sosteño que Mateo nos presenta un tapiz cuidadosamente tecido, onde os fíos da historia de Israel e as promesas proféticas chegan á súa conclusión lóxica e prevista en Xesús. Os paralelismos con Moisés, as citas como a de Oseas e as alusións como a do Nazareno non son invencións nin reinterpretacións forzadas. Son, dende a fe de Mateo, a revelación dun plan divino coherente que presenta a Xesús como o novo Moisés, o novo Israel e o Fillo de Deus longamente esperado. Eu, pola miña banda, conclúo que Mateo actúa máis como un compositor que como un mero intérprete. Usa o pasado bíblico non como un guión rígido, senón como unha paleta de temas e de motivos para pintar un retrato novo e sorprendente de Xesús. A través de potentes recursos literarios e de sofisticadas asociacións de palabras, especialmente no caso do Nazareno, construe un argumento sobre a identidade paradoxal do Mesías, un que xorde da insignificancia para cumplir o propósito de Deus, subvertendo todas as expectativas. Sexa como for, creo que ambos podemos estar de acordo en que, independientemente de se o enfoque de Mateo se considera un cumplimento literal o unha reinterpretación teolóxica, a análise destes textos revela a súa inmensa profundidade e a súa xenialidade literaria e espiritual. Totalmente de acordo. E quizáis a lección final sexa precisamente esa. O texto invítanos a recoñecer que a historia de Deus se desenvolve a miúdo no seo da realidade humana máis cotidiá, máis marxinal e máis inesperada. Un paradoxo que a figura do Nazareno, ese título nacido do insignificante, encarna a perfección e que grazas a fontes como a que hoxe analizamos podemos seguir explorando. A riqueza está precisamente nesa tensión.